Moi boa tarde, benvidos e benvidas ao mundo de Pilar Aimara, hoxe para tratar un tema que foi publicado esta semana, inda que xa o viñamos seguindo dende hai pois case un ano. Torcuato Teixeira é o portavoz da Plataforma de Defensa da Pesca e dos Ecosistemas Mariños e hoxe está aquí con nós para falar pois desta barbarie, non? Porque é unha barbaridade o que pretende facer. Estamos falando nada máis e nada menos que desto. Isto que vedes en azul son as áreas onde aparentemente o plan do goberno pretende desenvolver pois enerxía maremotriz, con todo o que iso supón. A primeira pregunta, Torcuato, este plan está consensuado co sector da pesca? Non está consensuado porque o sector da pesca ten claro que o primeiro que temos que facer é garantir que siga a nosa actividade pesqueira, presente e futura, e tamén ten claro que temos que salvagardar os ecosistemas mariños. E ese plano non vai nin nunha liña nin noutra, non? Eu mesmo, na roda de prensa que din esta semana, falaba en Coruña de dous termos: ecocidio en relación ao daño que se lle pode causar aos ecosistemas mariños e pescacidio en relación ao dano que se pode causar ao sector pesqueiro, e creo que van ser dúas palabras que, mentras o goberno non retire da mesa eses point, vamos empregar, gusten ou non gusten, porque é tal como vemos, non? E vamos intentar tamén que a sociedade civil vexa isto non só como un ataque directo á pesca é un ataque directo aos ecosistemas, sino como un ataque directo ao interés xeral e a toda a ciudadanía, porque todos queremos, evidentemente, que se respeten os ecosistemas e todos queremos tamén que unha actividade como a actividade pesqueira, sobre todo en Galicia, pois siga mantendo ese pulo, esa intensidade e esa forza que ten ainda nestes momentos, non? Hai un lema que di eólico sí, pero non así, non? A última vez que falei contigo, falábamos precisamente de decisións que se estaban tomando sobre veto en áreas tradicionais de pesca e como non se estaba tendo en conta a sostenibilidade da pesca, os factores socioeconómicos. Hai 84 áreas de pesca que siguen vetadas porque Europa se enrocou e o plantexan todo como unha cuestión de políticas verdes, non? De políticas ecolóxicas, cando realmente o que están permitindo con eso, e esas son as críticas que se lle fan, é que o que o sector pesqueiro europeo, e sobre todo en economías base, non como a galega, por exemplo, se está facendo un dano tremendo, mentras está permitindo que outros países que non siguen as normas europeas, pois sigan facendo o que lles dé a gana, non? É o caso dos macroarrastreiros, non? Isto vai un pouco nesa tónica, non? Isto preséntase como unha cuestión ecolóxica fabulosa. Realmente é tal. Vamos a ver, eu o que teño claro é que precisamente a pesca contribuye a varios dos obxectivos do desarrollo sostible, e entre eles a loita contra o cambio climático. Por qué? Por un lado, a pesca é sostible, que se fai nas aguas da Unión Europea, respeta todo o que é a biodiversidade. Por outro lado, a pesca contribuye, evidentemente, a facer que a poboación teña un suministro de un alimento saudable e nutritivo, como é o peixe. E despois a pesca, o peixe, está acreditado que é a proteína animal que menos impacto de CO2 deixa á hora de capturarse ou de producirse. Entón, son factores esenciais que se deben ter en conta, e despois hai que acordarse que para pescar non se necesitan empregar nin pesticidas, nin herbicidas, nin nitratos, nin auga, é dicir, é unha maneira de producir proteína que ten características moi positivas en varios sentidos. Por eso non se explica como pode haber un ataque tan directo por parte dun goberno, neste caso o goberno español. Se viñera da Comisión casi non nos iba a sorprender, pero do propio goberno español un ataque tan directo contra este sector. E hai que ter en conta unha cousa tamén, é dicir, a pesca en Galicia. Galicia, se fora un país independiente, sería o oitavo estado en canto a frota pesqueira, se fóramos un país independiente. É dicir, cando se fala de que hai países no norte como
Países Baixos, como Bélxica, como Alemania, como Dinamarca, que levan apostando ou están apostando ahora por este tipo de enerxías, as offshore, que se chaman en inglés, que non deixan de ser eólicas flotantes, pois hai que ter en conta que só Galicia ten máis flota pesqueira que Bélxica, Alemania e Dinamarca xuntas, e Países Baixos, é dicir, son conceptos totalmente diferentes. E hai unha cuestión tamén moi importante, unha cuestión xeográfica. Os países estes, Mar do Norte e Mar Báltico, teñen unhas plataformas continentais inmensas, non? E Galicia ten unha plataforma continental moi estreitiña, onde pescan eses máis de 4.000 buques, e, polo tanto, calquer incidencia, calquer estrutura, calquer polígono industrial que se monte nas nosas aguas vai crear un gran problema en relación á propia flota e un gran problema que sospeitamos que pode ter en relación aos impactos nos ecosistemas, porque isto non é como quen autoriza unha regata polo Cantábrico. Isto trátase de montar unhas estruturas flotantes inmensas que van ter unha serie de características físicas como son as vibracións, a enerxía electromagnética, os ruídos, os cambios de temperatura na agua e na zona e dos ventos na zona onde se instalen, que claro, que iso pode ter unhas consecuencias nos ecosistemas mariños. E xa non falo das consecuencias en relación que en Galicia somos un gran corredor de aves mariñas e de mamíferos mariños tamén, é dicir, unha zona biolóxicamente moi sensible. E parece ser que se esqueceron totalmente deso. Aquí non hai nin corredor de aves, nin corredor de mamíferos mariños, nin sector pesqueiro, nin unha riqueza de caladoiros impresionante. Parece que eso non existe. Aquí o que se trata é de rentabilizar unos vientos maravillosos, que eso sí, estamos de acordo co Ministerio de Transición Ecolóxica, e reto demográfico, aquí sopla o vento, e sopla moito vento, eso sí que é certo, pero claro, hai outras cousas aparte de soplar moito vento, e iso non se tivo para nada en conta, e isto, o dicíamos que era un ataque histórico, e non nos quedamos curto, porque reservar entre Galicia e Asturias case 2.500 km cuadrados para estas industrias, descoñecendo ademais o impacto que poden ter, iso é un descalabro total e absoluto, porque ti vas a expulsar, ademais, flota de un lado que a vas levar para outro. Iso pode causar un problema non só aos outros buques, sino un problema de carácter biolóxico, porque vas a aumentar o esforzo nunhas zonas onde antes había un esforzo determinado. É dicir, é un despropósito total e absoluto, Pilar, sinceramente. Bueno, eu quería enseñarvos, esta é unha pequeniña mostra, no? Podedes velo no Google perfectamente, que estos son mastodontes, é dicir, as plataformas que se pretenden poñer vensen a kilómetros. A mí facíame gracia na Voz de Galicia que estaban falando de que vanse poñer a 21 kilómetros da costa, non? Como se fora moitísimo. Vos traballades con millas marinas, non? Cantos son 21 kilómetros, Torcuato? Pues eso veñen sendo en millas, veñen sendo, vamos a ver, unhas 10 millas, máis ou menos, 10, 11 millas, que non é nada. No, nada. Non é nada. Outra cousa que tamén me chama a atención, pero estaba buscando precisamente as repercusións das eólicos marinos, no? E das repercusións da contaminación acústica, e aparentemente, según di a Universidade Politécnica de Madrid, o ruido submarino producido polos parques eólicos no mar é unha fonte de contaminación acústica que está pouco estudiada e que non existen estudos sistemáticos que expliquen a propagación dos ruidos muiños offshore, non? Entón, realmente, isto é un pouco un experimento, non? Ou eu entendo, dame a impresión de que isto que pretenden facer aquí é un pouco experimento. Non? Dá impresión, non sei. Sí, o argumentario da ministra onte en Ferrol viña dicindo que parece ser que polo que eles preguntaron en outros países, en terceiros países, onde se está implantando este tipo de polígonos, que en realidad ainda non está implantado en ningún, porque hai noutros países son as que se chaman cimentacións físicas de eólicos, pero flotantes só hai un en Viana do Castelo e os outros están en construción. Pero ela xa dixo que, segundo nos comenta en outros países, cando non existe ainda a implantación dese tipo de estruturas flotantes, isto non vai conllevar ningún tipo de problema. Ao contrario, ao mellor incluso se crea unha zona de reserva e aumenta a produción incluso pesqueira. Bueno, eu creo que, lamentablemente, o descoñecemento da ministra Teresa Rivera sobre o que é a pesca, sobre o que é o sector pesqueiro e sobre o que é a bioloxía mariña, se alguén tiña algunha dúbida, eu creo que estes días quedou claro que é moito maior do que nos parecía, non?
Entón, claro, falar con esa lixeireza desto, cando evidentemente quen deben falar son os científicos, e sobre todo o Instituto Español Oceanográfico, que ten o seu carón dun ministerio e prescindiu totalmente del. Falar con esa lixeireza o que acredita é que ela só ten un objetivo claro, que encher os nosos mares de polígonos de eólica mariña para facerlle un favor, hai que dicirlo claramente, faxe un favor a gente como los de Ferrovial, Iberdrola, Naturgy, etcétera, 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 porque eles onte en Ferrol aplaudían hasta coas orellas que por fin se aprobara eso e que se dieran esos espacios. E algún dicía, home, nós pedíamos máis. Claro, claro, si no, si por eles é, evidentemente, toda a cornisa cantábrica enchena de polígonos industriais. Pero, bueno, desde logo, poñelle en bandexa ademais este tipo de industrias que ahora están acreditando algunha delas tan pouco patriotismo, como din desde o propio goberno de España, cara ao país, home, pois non sei realmente cal é a pretensión. E eu creo que non é consciente, ademais, que enfrente ten o sector pesqueiro. O sector pesqueiro non vai deixar que pasen por enriba del, nin por enriba dos seus ecosistemas. Polo tanto, se lle vendeu aos seus amigos de Naturgy, Iberdrola, etcétera, etcétera, que tranquilos que nesas zonas onde hai moito vento, ainda que sexa en Galicia, van ter disponible zonas moi amplias para facer negocio a costa dun ben de primeira necesidade, vai salir o tiro pola culata, porque se vai queimar, e dende logo vamos impedir que sacrifiquen a pesca e sacrifiquen os caladoiros de pesca en pro destes señores de los vientos. Mira, hai unha cousa que a mí me chama tamén moito a atención, Torcuato, é dicir, todos estes proxectos, igual que están pasando pois, no box irlandés, en Rocol e demais, todas esas perforacións que se están facendo, todas estas implantacións de aparente enerxía verde, están tendo unha presión grandísima dos gobernos, sobre todo de certos gobernos, porque están dende o primeiro momento presionando porque entenden que se está poñendo a casa, se está empezando a casa polo tellado. É dicir, primeiro non se estudian cales son os lugares de pesca tradicional que hai que preservar, porque eso tamén é comida e coa comida non se xoga, e por outra parte dáme a impresión de que tamén os gobernos, tanto autonómicos como centrales, non están facendo tampouco o traballo. E, polo que vexo, as empresas que se van beneficiar, os beneficios van para fora. Cando a ministra dice que é unha oportunidade única, para quen é unha oportunidade única? Para quen é? Eu creo que sí. Está claro que hai ese mantra de que es el futuro, es una oportunidade única. Onte decía tamén que nuestros jóvenes pues casi dependen desto para non seguir emigrando. Dicir, eu creo que se están pegando unha demagogia e unha serie de mantras e de postureos medioambientalistas ou de carácter sobre futuros espléndidos que vamos tener con esta industria que, bueno, eso caen polo seu propio peso. Todo o mundo ben sabe o que aconteceu cando foi o tema da eólica terrestre, onde está a Gamesa, onde está Vestas, todo eso. Ben sabemos quen fabrica fundamentalmente os componentes para as palas de onde veñen maioritariamente, veñen de China fundamentalmente, xa ten pasado por as costas galegas algún que outro barco cargado de palas para aerogeneradores e incluso terrestres. Vamos a ver, e en Portugal creo que tiven a oportunidade de ir a ese único hasta agora polígono que hai de eólica mariña offshore, hai 5 persoas traballando, é dicir, 5 persoas que vigilan e manteñen ese parque. É dicir, eso se pode mellor crear postos de traballo aquí ou non aquí, no momento en que se fan as estruturas, pero despois se acaba. Despois o que nos queda son amplias zonas, sexan en terra ou sexan no mar, en que privas son un sector primario fundamental de poder traballar e os beneficios desa produción enerxética non nos vamos a autoengañar, son para o que son para os dividendos dos accionistas destas empresas e para que especulen ademais con este ben de primeira necesidade. E a ministra recordei yo onte e recordo cada vez que podo a xente do Miteco, o Acordo de París que tanto se enche a boca en falar de que España ten que cumplir os objetivos do Acordo de París, ben, e hai que loitar contra o cambio climático. España é un país asinante dese acordo e ten, por tanto, que loitar contra o cambio climático, pero nese propio Acordo de París se di que a loita contra o cambio climático que realicen os estados asinantes non debe poñer en perigo a produción de alimentos. Estás poñendo en peligro a produción de alimentos, goberno de España, porque estás seguramente poñendo en peligro a produción de peixe. E non é calquer alimento, é un alimento sostible, é un alimento saudable e é un alimento que tamén contribuye á propia loita contra o cambio climático. Entón,
É dicir, non hai por onde coller o que acaban de aprobar no Consello de Ministros do martes. E agora só nos queda, evidentemente, a loita política e despois que a sociedade civil non enganen dicindo que con isto vai haber unha tarifa de luz máis barata, que con isto vamos a estar contribuyendo a la lucha contra o cambio climático e outras milongas, porque sabemos que non son certas. É dicir, hai moito lavado verde de moitas industrias e moitas empresas, e, home, que agora veñan a Turllí ou Iberdrola ou Repsol dicirnos que teñen moito interés en loitar contra o cambio climático, eu creo que eso non o cree ninguén. Os intereses que teñen estas empresas sabemos todos cales son, que son facer un negocio a costa dun ben de primeira necesidade e, se por eles, evidentemente, enchen todos os mares de polígonos industriais. Bueno, pois en vez de encher todos os mares, pois van encher un tercio. Bueno, pois sigue sendo unha barbaridade, non? O que calquer Estado faría sería, en función da importancia da pesca nas zonas que tes, pois terás que valorar si apostas ou non apostas por certas industrias. En Galicia, tendo o potencial pesqueiro que ten, non pode caernos a noso 50% do espacio reservado para estas industrias. Habrá que valorar si isto pode ter impacto ou non nos diferentes caladeros de pesca que temos aquí en Galicia, nos diferentes stocks que temos aquí en Galicia, na campaña do Bonito, na campaña da Xarda, na campaña da Anchoa. Habrá que valorar todo eso, habrá que valorar si poñemos un espacio para este tipo de industrias que non impacte nos ecosistemas, como pode impactar no sector pesqueiro, se ese impacto socioeconómico é asumible ou non. Dicir, eso hai que facelo e non fixeron. Teñen moita presa, hai uns fondos públicos que son moi apetitosos para moitas empresas privadas e intentan facer un negocio con fondos públicos sacrificando a pesca e os ecosistemas. E iso, desde logo, o vamos denunciar e vamos opoñernos todo o que podamos e máis. Torcuato, precisamente esa oposición que queredes facer, supoño que leva consigo movilizacións, vin que os asturianos, o sector pesqueiro asturiano tamén está en pé de guerra, igual que vos. Que actividades tendes previstas? Que o que propoñedes á sociedade civil tamén? Sí, a primeira actividade que temos prevista é precisamente este próximo día 11 de marzo. Vai haber unha concentración ás 12 do mediodía frente á delegación do goberno na Coruña, porque é o que temos máis próximo e é a administración, ademais, que tomou a decisión. En paralelo, vamos a estudiar coa xente do Observatorio do Litoral da Universidade de Coruña, que son xente moi cualificada a nivel xurídico, o Real Decreto que precisamente acaba de publicarse hoxe sábado no Boletín Oficial do Estado. Entón vamos a estudiar a posible impugnación dese Real Decreto na vía contenciosa administrativa. Vai haber protestas tamén en Asturias, seguramente habrá protestas en Andalucía, seguramente habrá protestas en Canarias, e vamos tamén facer presión política, porque non hai que esquecerse que xa non falo do Parlamento Europeo, porque no Parlamento Europeo hai varias resolucións indicando que non se pode ordenar o espacio mariño poñendo en peligro a produción de alimentos e sin respetar as actividades pesqueiras, sobre todo as actividades pesqueiras tradicionais. É dicir, hai varias resolucións no Parlamento, non unha, nin dúas, sino varias, algunhas do ano pasado, en que advirten aos Estados que na ordenación dos espacios mariños hai liñas roxas que non se poden sobrepasar, que son respeto ao medio ambiente e respeto á actividade pesquera. E esas están sobrepasadas. E o Parlamento Galego e o Congreso dos Diputados aprobaron sendas propostas non de lei en que indican que na ordenación do espacio mariño, o mandato ao goberno que acaba de tomar a decisión, pois que na ordenación do espacio mariño hai que respetar a actividade pesqueira e hai que respetar os ecosistemas. E iso, con isto que acaban de aprobar o pasado martes, non se está facendo. Por lo tanto, eses mandatos, que xa sabemos que non son vinculantes, que son mandatos políticos, pero que teñen unha forza ética tamén importante, vamos recordarlle ao goberno que tomou esta decisión que se está saltando a torera incluso os propios mandatos de parlamentos como o Parlamento Galego, incluso o Parlamento Asturiano, e do propio Congreso dos Diputados, e mandatos por unanimidade de todos os grupos políticos. Entón, aquí hai algo que falla, é dicir, hai unha urxencia, unhas presas e casi unha pulsión por poñer a disposición dos grandes oligopolios enerxéticos grandes extensións de mar que, desde logo, eso políticamente vamos restregallo na cara aos que tomaron a decisión. Eso ten que saberlo toda a sociedade. Aquí non se trata de loitar contra o cambio climático nin de nada parecido. Aquí trátase de novo de poñer en bandexa os de sempre un negocio moi suculento, sacrificando o que van a sacrificar. Entón, a ver se iso a sociedade o vai admitir tamén. Veremos, que eu creo que non. Veremos o que vai acontecer, pero desde logo, a partir de agora, falando en términos bélicos, non me gusta falar en términos bélicos, pero así hai unha guerra declarada. É dicir, non hai incluso ningún canal de comunicación
entre o sector pesqueiro e ese ministerio, porque entendemos que non se pode negociar con alguén que nos presenta xa uns feitos consumados. Entón, bueno, o que exixe o sector agora é que se retiren os plans de ordenación de espacio mariño e tamén exiximos a dimisión da ministra porque é a persona que tomou unha decisión desta gravidade e a partir de aí nós estamos dispostos a falar. E se é posible instalar eólica mariña nas costas galegas ou nas costas españolas, bueno, pues miraremos se se pode coexistir, pero tamén hai que ter moito cuidado porque temos unha gran riqueza en ecosistemas mariños e nos podemos poñer en peligro. Entonces, con esas pautas, nós estaríamos dispostos a falar, por suposto, co goberno, pero non desta maneira, con feitos consumados e saltándose totalmente todas as liñas roxas que lle marcou non só o sector, sino parlamentos autonómicos, Parlamento Europeo e o propio Congreso dos Diputados. Moi ben, Torcuato, pois seguiremos evidentemente todas estas movilizacións, a todos e a todas vos, pois vos recordo que isto que nos afecta a todos como sociedade, como pobo, a nosa economía, o noso futuro, e que, desde logo, para preservar os mares hai que facelo tamén de forma consensuada e con sentidiño, non o tolo. Torcuato Teixeira, voceiro, portavoz da Plataforma de Defensa da Pesca e dos ecosistemas mariños, moitísimas grazas, forza con todo e, por suposto, o noso apoio dende esta plataforma. Moitas grazas, Pilar, como sempre. Encantado.